O xeito contará con máis cota diaria de sardiña e xouba. No caso de Rianxo, 5 embarcacións traballan con esta arte e comercializan o peixe na lonxa de Ribeira. A sardiña comeza a estar presente nas lonxas galegas grazas ao xeito. Este tipo de embarcacións están xa capturando esta especie e ademais están a facer con máis folgura que o pasado ano. A Consellería do Mar elevou o cupo diario deste peixe azul e tamén da xouba que se pesca en portos como o de Rianxo. Sí, a ver, en principio a cuota aumentou, está delimitado a 100 kilos por mariñeiro barco. O ideal é agora empezar así, pero o ideal sería de cara á campaña de verán aumentar cupos polo simple motivo de que xa o ano pasado non chegamos a agotar o cupo e pois foi ao Monte Común co do cerco, e o que pretendemos é que de cara ás campañas máis pa diante, ao mellor en maio, ter a opción de que poñan cupo libre para intentar consumir o cupo e que non volva a pasar do ano pasado, porque ao ser o doble, penso que o tema do cupo por embarcación a persona vai chegar a un punto que o teñamos que sacar. Para poder consumir a cota establecida, o xeito é unha das artes que hai en Rianxo, aínda que neste primeiro trimestre do ano non son moitas as embarcacións que están a traballar a sardiña e a xouba. En principio, a ver, andan agora a xouba, non é habitual de que estean agora collendo xouba, xa están collendo algunha xouba, pero non é habitual. A estas alturas a maioría da xente dedicábase ao voo de vara, ao marisqueo, empezando abril, maio, e cando se dedicaban xa a andar un pouco máis ao xeito algúns, porque deixaban o voo, deixaban o marisqueo, e dedicábanse a eso. E a día de hoxe hai, me parece que son 5 barcos, me parece que son os que están a traballar, si están collendo algunha, pero, bueno, están a vendendo en Ribeira a día de hoxe. Está a haber pouca cantidade, polo que o seu prezo está a ser elevado nas poxas en lonxa. E aparte, a ter o cuño de calidad tamén da xouba de Rianxo, o precio da xouba si aumentou un pouco, con respecto a como se vendía antiguamente. No tema da que vai sin marca, porque non entendemos que non cumplen os requisitos que están marcados no reglamento da marca, eses me parece que están vendendo por debaixo dun precio, me parece que chega a 5 euros, pero os que van ca marca e cumplen o reglamento si están tendo un precio aceptable e beneficioso para o mariñeiro, a verdad. Xa que se está a vender de 8 euros o kilo para arriba. No que vai de ano, as lonxas galegas comercializaron apenas 4.134 kilos de sardiña por un valor de 20.759 euros. Sen embargo, o ano pasado a estas alturas a cifra ascendía a 12.000 kilos e 42.000 euros.